Sabes que? Íbamos cunhas touquiñas de madeira e pasábamos moita lama. Entón era na escuela, solamente había unha, como se chama, unha enciclopedia, donde poñía todas as cousas, tiñamos unha pizarra de, a ver, unha pizarra, pero tamén de pizarra. E un, en vez de ser un bolígrafo, pois era tamén igual de pizarra, un pizarrillo, le chamábamos. Logo tiñamos nas mesas un tinteiro onde escribíamos, que non había bolígrafos, onde escribíamos con unha pluma, e máis o encerada, con tiza, claro, nada máis, non había máis nada. Pero sí, enseñaron bastante. Incluso as mulleres nos enseñaron labores, aunque eran aqueles tempos, pero sí. Hombre, non é o de hoxe, nin hai eses adelantos de hoxe, pero se alguén foi á escuela, oi, non tiña por que non aprender, porque a enciclopedia trae todo. Así que, se non se pararon, esa é outra cousa. Pero eu gustábame moitísimo, moito. Na miña casa fomos 12, e todos tiñamos pelea por saber, a ver que máis sabía. Había pelea esa, a ver que máis sabía. E que non botáramos ninguna geada. E que pediramos para entrar, se pode pasar. E buenas tardes, se non saludas, vuelves fuera.